Lembrade a última vez que descubristes algo increíble que vos deixou coa boca aberta. Hai sitios así. Hoxe imos descubrir un con Diana e con Óscar. Diana, Óscar. Hola, que tal? Como estades? Ben. Que tal, Kik? Ben. Como vai? Monforte ben fermoso, Moi bonito. Mirade o ben. Mirade ben o entorno urbano que estamos, porque así imos entrar nun bosque, en ese... Que me emociono. Me emociono só de pensalo. Promete, promete. Abride moitos ollos, dispostos a vivir unha experiencia única. Con curiosidade, moita curiosidade. Sí. Ti viviches en Monforte. Sí, vivín en Monforte un ano, pero... E nunca viñeches... Quizáis o recucho máis extremo que chevei por aquí é Pobra de Bollón, non? Non pasaches máis. Non, non pasaste. Ai... Ai... E aí hai... Si que si hai curiosidade, non? Por a ver o que hai máis alá de Pobra de Bollón. Vos que estudiastes os dous Historia e Arte, no século XII, unha igrexa o normal é que estivera construída en... Sobre todo, sendo terra de granito, pois, a verdade, a maior parte das construccións son así, non? Desas sí, grandes sillares, pedras, esas grandes sillares, sí. Estades seguros? En principio, sí. No, no. Temos que topar no interior da provincia de Lugo, na metade dun bosque, unha igrexa do século XII, que, segundo vos, está construída en bloques grandes de pedra, de granito. Vou vos dar unha oportunidade máis. Mantedes que ten que ser de granito. Mantemos que eso sería o máis pulsamos. Habitual. Claro. Vamos a pulsar, vamos a pulsar. Pulsamos, pois, granito. Aguantade un pouquinho nada máis cos ollos pechados, Xurovos, que mira que vimos sitios fermosos, Pero este é un dos máis... Ai... Dame mágoa que non os abrades, Porque... É que... Pero non, non, antes de abrir, tedes que tocar. E seguir mantendo que é pedra ou granito. Home, granito non é. Non, granito, granito non é. Granito non é. Non hai unha soa pedra de granito. Ningúnha, E mira que hai pedra, Na India hai algo que fixeron con este mesmo material. Home, se o posas isa con esa pista, pode ser mármore. Collas mans, vira atrás, para que vexades... Sobre todo, mira, polo que deixas nas mans, ves? Sí, deixa un rastillo. Mármore? Pode ser. Sí, pode ser. Unha, dúas... A ver, vimos. Xa. Sí, señor, sí, pues sí que mármore. Mira a ti, eh. Ay, qué bonita, a Igrexa a de San Fiz de Hospital, o Incio. Sí, señor, sí, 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 sí. Hola, Manuel. Que están coa boca aberta. ¿Qué tal, Manuel? Coa boca aberta, aberta, Sí, eso es, yo me hacen moscas. Ah, bueno, sí, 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 hai que estar atentos, verdad que sí. Ahora viñemos con él a ver que nos conta un pouco desta iglesia, verdad? Claro, que nos hai historia, moi bonita. Pois esta iglesia é do siglo XII, é románica, toda de piedra de mármol, mármol de aquí de la zona. Que vostede a coñece ben, hombre. Porque con que anos empezou a ser San Cristán? Desde... iba a facer 8 anos. Se o ves dende aquí, parece que está sorrindo. É certo, desde aquí xa non se lleve tanto esa sorrindo. É verdad, non se lleve esa sorrindo. Que vistas, Por seguir cos concursos, ¿cantos anos llevo tades o castiñeiro? Máis calor seguro. Pois non sabría lle botar anos, Manuel, cantos pode ter? 500 e pico. 500 e pico. 500 e pico. E ainda che ten bo aspecto, Manuel? Se dixo Manuel que viñéramos ao balneario, ten que ser por algo.
Ese balneario es agua. Agua que, claro, aquí no Caurel sale de cualquier sitio. Imaginad cuando aquí en Herrería funcionaba balneario, esto tenía que ser un paraíso. ¿Sabe ahora? La es precioso. Óscar y Diana, haciendo mejor para descubrir patrimonio oculto. Andar, hablar con gente, hace de vos o mismo, descubrir de lugares increíbles, vivir experiencias únicas tan preto de casa. Vémonos neutras.